Galicia encabeza os casos de falecidos por accidentes con vehículos agrícolas. E é que o último caso no que un mozo perdía a vida no Sabiñao é tan só un exemplo da elevada taxa de vidas que se cobran cada ano. O suceso acontecía na parroquia da Broza cando o condutor que non chegaba aos 30 anos perdeu o control do tractor cando estercaba as fincas da zona. Acabou por chocar contra unha canle de drenaxe de formigón que foi o que lle custou a vida. Desgraciadamente non é un caso illado. De feito, tamén no Sabiñao, un home de 64 anos falecía hai menos de un mes cando conducía o seu trator. Neste caso, un terreo irregular causaba emborcamento que acabou por esmagar o agricultor. E é que tan só no ano pasado en Galicia rexistráronse 115 accidentes no tractor, deixando un total de 16 falecidos. Pero por que se seguen a producir tantas mortes en tractor? A causa é clara. Máis da metade dos tractores que circulan en Galicia superan os 40 anos de antigüidade. E se a isto lle sumamos a idade dos condutores, resolvemos a ecuación. Ollo este dato, o 100% dos falecidos o ano pasado en tractor tiñan máis de 65 anos. O que é máis raro é que os accidentes acontezan cos novos modelos de tractores que xa incorporan as medidas de seguridade necesarias e que contan con todos os avances. Porén, neste último caso, a tecnoloxía non puido impedir unha nova morte. Que foi entón o que fallou? Claro, neste caso intriga, porque en teoría era un deses novos modelos. Claro, que requisitos teñen que pasar para pasar a ITV, Bernardo? Cuestión fundamental, Rocío, porque esas inspeccións técnicas non só son un trámite, senón que son unha garantía de que o vehículo está en condicións seguras para circular tanto nas leiras como nas estradas. O primeiro que se revisa é o sistema de freado. Os freos teñen que funcionar de xeito eficaz. E o freo de estacionamento, que ven sendo o freo de man, tamén debe reter ben o vehículo en pendente. Outros elementos que se comproban son a dirección, tamén os neumáticos ou a iluminación. Moitas veces esquecemos revisar as luces, os intermitentes, os faros dianteiros e traseiros ou a luz de freo teñen que funcionar tamén perfectamente. Pensemos que un tractor pode circular pola estrada e debe ser ben visible para os demais condutores, sobre todo nas primeiras horas do día ou o anoitecer. Outro punto importante é a estrutura de protección en caso de emborcadura, o chamado arco de seguridade ou cabina homologada. Isto é fundamental, sobre todo en Galicia, onde temos moito terreo con pendente. Esta estrutura ten que estar en bo estado, sen modificacións nin deterioracións, de acordo? E, por suposto, nada de engadidos artesanais ou reformas sen homologar. Iso pode facer que o trator non pase a ITV e, peor aínda, pode poñer en risco a vida do condutor. Así que, antes de ir á revisión, convén facer unha pequena posta a punto previa, mirar a presión dos neumáticos, comprobar que non hai fugas de aceite, que os espellos estean ben colocados e que todo o equipamento obrigatorio está no seu sitio. Porque a ITV non é un castigo, aínda que ás veces nos poña un chisquiño nerviosos, senón que é unha medida para protexérennos. Verdade, Óscar Cruz? Efectivamente, Bernardo, e que importante todas as medidas que acabas de dicir, e que importante esta, a do cinto de seguridade, unha das máis importantes de todas que nos vai explicar agora mesmo o noso experto Julio. Vou baixar aquí con coidadiño deste tractore. E imos aquí que xa nos está esperando Julio. Julio, sí. Moi importante o que dicíamos do cinto de seguridade, verdade? Porque na cabina está todo o perfecto que necesitamos para salvarnos. Exactamente, unha máquina destas ten medidas de seguridade tanto activas como pasivas. As activas son aquelas destinadas a previr os accidentes, por exemplo, uns tipos de freno ABS ou frenos neumáticos, e as pasivas son as medidas de seguridade que minimizan o accidente, que minimizan as consecuencias en caso dun accidente. Por exemplo, o cinto de seguridade, como ben dice, é unha medida de seguridade pasiva e a máis importante. Porque a cabina ten todo o necesario para protexernos no caso de que haxa calquera accidente, non? Porque a cabina vai permanecer intacta. Efectivamente, a cabina ten que cumplir unha normativa de seguridade que se chama ROPS, que a normativa di que a máquina ten que poder, co peso volcada sobre ela mesma, é preservar un espacio vital para o operador, non? Entonces, todas as cabinas están fabricadas seguindo esa norma e aparte están fabricadas con materiales de seguridade, con materiales de alta resistencia, con estruturas de deformación controlada, no caso dun impacto para que se deforma non teña que deformarse e minimizar o risco para o operador. E outra cousa importante tamén para o operador sería que esa ventana que temos detrás, ese cristal que temos detrás da silla do piloto, que estea pechado.
Correcto, efectivamente. As cabinas hoxe están, como vedes, son cabinas con moita superficie acristalada, tamén para axudar ao que falábamos antes da seguridade activa, para que haxa unha boa visibilidade e para crear un espacio confortable dentro da cabina, non? Un espacio con pouco ruido, libre de polvo, libre de olores, e entonces é unha cabina presurizada prácticamente, non? Entón, eso conseguímolo que a cabina totalmente pechada. Os vidrios tamén son vidrios de alta seguridade, non? Con un golpe o vidrio rompe, é difícil que rompa, pero se rompe baixo unhas condicións igual que o vidrio dun coche se impoña en risco ao operador. Polo tanto, xa sabedes, amigos, que mantémonos sempre no asento do piloto, todo ben pechado, porque aí é como temos a cabina climatizada e completamente segura. Con todos estes consellos, amigos, o que vou facer eu é meterme neste super tractor que ten aquí Julio e despedimos a conexión desde o tractor, compañeiros. Grazas, Óscar, que importantes son estes consellos. Nun caso que a verdade, Miguel Ángel, pois arroxa bastantes dúbidas sobre as circunstancias, non, do que puido pasar aí. Sí, é un accidente, está claro que acabou fora da cabina, non sabemos se é que non levaba o cinto ou decidiu, despois de chocar ou que lle pasara algo, decidiu sair, non o sei. Eu, por aportar, digamos, algo un pouquiño máis aló do estricto que é o accidente, bueno, un de cada 3 tractores ten máis de 20 anos. Quizáis unha das urxencias de todas as administracións do propio sector se mediante plan renove ou o que sexa facer isto o máis áxil posible, porque hai máis de 100 accidentes cada ano, levamos moitos anos con máis de 100 accidentes por ano. Totalmente, porque de feito, Xosantón, o que nos sorprendía onte neste caso era o excepcional da idade, por desgraza do falecido, porque normalmente o temos contado aquí, pois como di Miguel Ángel, xente maior que vai en tractores que non pasaría un ITV. Sí, pero este é un caso, tampouco non é o típico caso de un tractor que é moi bello, de unha persona maior que o conduce. Por iso digo que é un caso excepcional. Diferente. Eu penso que é un accidente por os motivos que seguramente pois os forenses pois acertarán con eles, non? Pero o tema de cambiar o parque móvil, estamos falando, hai que coñecer ben o rural, non? Estamos falando, o mellor o que hai que cambiar é todo, é dicir, porque desaparecen esos tractores, é dicir, hai moita xente xubilada de 80 anos, de 70 e pico, de incluso algo máis de 80, en algún caso, non? Que son os que teñen esos tractores. Quen pode meter mano aí? Claro, entonces, como facemos? Porque si lle quitamos eso, o mellor acabamos con... Porque xente toda xubilada, non? De pedagogía, insistindo, como contaban aí os profesionais, é un tema que é máis fácil... que estamos ante ferramentas perigosas. Sí, pero é máis fácil falar del, e sabemos todos o que temos que facer, penso, non? E todos estamos de acordo, que facelo na práctica. É dicir, facelo na práctica, igual estamos condenando a moitísima xente a que non colla o tractor, pero estamos condenando a que moitos traballos que se están facendo e que non se van a poder facer. Bueno, pero eso é un tema complicado, hai que traballar nos límites. Queres solucionar un problema e creas outro, é dicir, tampouco podes meter mano aí e prohibir sen ter en conta esa realidade social, esa realidade do rural. Bueno, máis que prohibir, sí que están esas ITVs, non? Decir, bueno, pois polo menos que os que estén en acción pois cumpran unha serie de medidas de seguridade. Incluso hai unha labor pedagóxica hai que facer tamén, lembrando aquí xente e axudar mellor a facerlle cursos e decirlle normas e como teñen que actuar. É dicir, hai moitísimo traballo hai que facer porque, bueno... Sí, é un tema importante que ademais nos preocupa e sobre o que seguiremos insistindo aquí no Termómetro.